Nada mellor que sentar nunha bonita praza a gozar dun concerto de música clásica nunha tarde de verán. Isto precisamente é o que fan estas persoas na Praza Maior de Lugo. Escoitan con atención o Cuarteto da Luca. Parece que le da mucha vidilla a la ciudad, que la gente conozca la música clásica de primera persona. Y bueno, me parece que es una buena promoción para la ciudad de Lugo. Pues muy bien, porque hay gente puede disfrutar mejor que dentro de una instalación SOA. Hay más accesibilidades. Esta actividade está marcada dentro do programa Ágora Cultural, que levan adiante Deputación e Concello e co que se pretende achegar a cultura á poboación, utilizando as prazas e parques da cidade. Ata o vindeiro 1 de setembro, todas as semanas, de martes a venres, distintas disciplinas culturais, como teatro, maxia, música ou foliadas, encherán as rúas lucenses. Pero hai máis. Temos os paseos artísticos polo Camiño Primitivo todos os sábados hasta o día 9 de setembro, o último sábado, que son empezan ás 18 horas, saen da Praza do Campo diante da Oficina de Turismo e que son paseos artísticos en donde a xente que vaya co seu móvil ou cunha cámara para facer fotografías do camiño. Todas as actividades, 24 en total, son gratuitas e para todas as idades. Fai falta aumentar a cultura, o sea, aumentarla máis, porque creo que se fai poucas cousas a veces. Pero está ben, isto de facer así de cultura. A mí me gusta. O seguinte evento será o día 1 de agosto ás 8 da tarde na Praza da Soidade, onde o grupo Mamá Cabra ofrecerá o seu espectáculo 15 primaveras.